No cumio do monte de San Vicente do Pino, o mosteiro beneditino, a Torre da Homenaxe e o Palacio Condal forman un conxunto monumental e defensivo que identifica Monforte de Lemos. O mosteiro de San Vicente do Pino, que hoxe en día acolle o Parador Nacional Monfortino, é do século XVI, aínda que hai referencias documentais de que no século X albergaba xa unha comunidade de monxes da Orde de San Bieito. Na súa fachada neoclásica destacan 4 columnas dóricas que flanquean a entrada principal e sosteñen unha balconada co escudo real. Un frontón con pináculos e unha fornela cunha escultura en pedra de San Bieito remata a parte superior. O claustro é tamén de estilo neoclásico, de planta cadrada e 2 alturas con arcadas de medio punto sobre columnas dóricas. Nel chama a atención o piso inclinado con canais que dirixían a auga da chuvia ao alxibe subterráneo que abastecía o mosteiro. Acoroada ao edificio monacal está a igrexa de San Vicente, de planta de cruz latina e fachada renacentista. Do castelo de San Vicente do Pino, construído no século XII, onde se atopaba o convento, consérvase a Torre da Homenaxe, erixida entre os séculos XIII e XV. Unha atalaya de 30 metros de altura con 4 andares que mudou en museo da historia da edificación e dos condes de Lemos. A muralla que rodeaba a cidade na Idade Media foi levantada nos séculos XII e XIII e reconstruída no século XV con varias torres defensivas e portas. Delas consérvanse 2, a Porta da Alcazaba, que é a máis antiga, e a Porta Nova, con arco de medio punto e os escudos dos condes de Lemos, as 2 entradas unidas pola rúa Falagueira, que foi o eixo principal do burgo medieval. O Pazo Condal, construído no século XVI, completa o conxunto monumental de San Vicente do Pino. Residencia señorial dos condes de Lemos foi reconstruída tralo incendio que no ano 1672 destruíu parte do edificio e do seu arquivo documental. Actualmente, xunto ao mosteiro de San Vicente, forma parte do Parador Nacional de Turismo, que debido ao seu asentamento é unha peza clave do patrimonio cultural da Ribeira Sacra.